Benvidos a esta presentación dun libro que rescata a figura dunha persoa esquecida pola ditadura, polos feitos históricos máis ben recentes aínda do noso país, que Roberto Amera resucitou dun xeito como moi sentimental, poderíamos dicir, porque esta persoa, Alejandro Viana, ademais de ser unha figura, un persoeiro relevante da vida política e social de Vigo, deputado republicano de esquerdas, era o seu tío bisavó. Entón, temos o prazer, como escritor, eu como editora, de recuperalo, de recuperar a súa figura, de recuperar a súa memoria e de deixar constancia dunha xesta heroica, dunha xesta solidaria, dunha xesta de entrega aos demais, que foi sacar de Francia a 17.000 refugiados republicanos entre 1939 e 1940 cara a América, antes de ponerse el mesmo a salvo no último momento nun barco tamén cara a México. Para presentarvos o libro, contamos hoxe coa presenza de Elías Feijóo Torres. Teño aquí unha chuletiña. É decano da Facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago e catedrático de Filoloxía Galega, departamento onde dirixe o grupo de investigación Galabra, que trata dos sistemas culturais galego, luso, brasileiro e africano de lingua portuguesa. É un home preocupado pola acción colectiva fronte á individual e foi vicepresidente da Mesa pola Normalización Lingüística e tamén vicerreitor de Cultura da Universidade de Santiago. Membro fundador tamén do Movemento Internacional Sociocultural e Educativo nos Tempos Libres Altair. Na actualidade, se non me equivoco, é coordinador pedagóxico da Asociación Altair Galiza e director da súa escola. Deixo-vos con el que vos falará de Roberto e do libro. Grazas. Pois moi agradecido, sobre todo son amigo aquí do interpreto desta ficha, que agradezo moito, e agradezo moito poder estar aquí convidado pola editora e por Roberto para comentar algunhas cousas que me parecen oportunas e en bastantes casos relevantes das dúas personaxes que aquí nos reúnen, que é o autor e a persoa biografada, ou máis que biografada, de quen se traza unha traxectoria de poucos anos, na realidade, no grosso 4 ou 5 anos, ainda que dá para bastante máis. Eu coñecín a Roberto Amera, vou primeiro falar do autor, primeiro por vía oral, a través deste amigo de quen continúo a aprender e a quen quero tanto que está aquí, que é Xerardo García Mera. Me contaba que tiña un primo, todos teñen un primo, estudando na Facultade de Direito, que valía a pena coñecer. Xa non me recordo se depois facía políticas con direito, algo así. Política facía. E despois tive naqueles anos 90 tamén o prazer de coñecelo personalmente, e de, en parte, compartillarmos unha certa acción el á frente dun proxecto político que se parecía bastante a algunha das reflexións que a propia trayectoria de Alejandro Viana pode tracernos aquí. Este é un primeiro elemento, e son proxectos de rexeneración que na maldizón de Sísifo que a Galiza e o galeguismo ten non conseguen callar. E non quero ser artificioso, mas que quase acaban por acabar tráxicamente
sen grandes problemas neste ámbito nin notificacións, e depois son repetidos con un certo carácter paródico. E esa é a sensación que en parte eu teño e a que tamén apelarei aquí. Eu penso que, en fin, esta é unha investigación que ten máis ou menos 20 anos ou algo máis. Probablemente que comezou con curiosidades, máis que como realmente unha investigación. Depois, cando Roberto abandonou en parte a política máis activa, dedicouse a isto, fabricou un teixolo de máis de 500 páxinas que tiven a honra, o prazer e ás veces o desgosto, porque era verao, de revisalo e de facer mínimos contributos, e da odiseia dese texto, pois reduciuno aquí con bon criterio na configuración por parte da editora, pois nestas 240 e pico páxinas que se len con, obviamente, moita fluidez. É un bon escritor nese sentido, eu penso, Roberto, bon no sentido de que é capaz de transmitir ben as ideas e con fluidez, con tamén certa vontade estilística. E é bon tamén porque consegue, eu penso, transmitirnos unha trayectoria que pode haber a tentación de ser lida como unha grande aventura, como un feito fascinante dunha persoa un trepidante, que pode ser lido así, non digo que non, mas que ocultaría a raíz básica que despois me quero referir dun traballo destas características. Roberto, que creo que me facía máis caso hai 20 anos cando andábamos con aquelas aventuras, que agora non quixo converter aquilo nunha tese de doutoramento, como eu lle suxería, e non polo timbre de ter o grau de doutor, que a estas alturas do campeonato parece que debe ser unha especie de ambición menor, mas polo facto de que todo ese traballo hai que clasificalo, documentalo e guardalo, porque senón non hai depois oportunidades a irlo publicando. E un ten sempre, e esta é unha recomendación que lle fago, a saudade do que pudo ser e non foi. E persoas como Roberto, que están picadas dun virus que eu lle comentaba agora, que é o virus da fascinación pola personaxe, e están todo o día buscando e encontran, e cando queren descansar encontran, sabes que encontrei unha cousa de Viana ali e non sei que. Eu coñezo máis dun, non é o único, neste caso non é exclusivo. Deberían aínda meditar sobre esa posibilidade, porque os pozos en fundo algún día hai que enchelos. Do que comento de Roberto, obviamente poderíamos falar de máis cousas, mas fica dada unha trayectoria de alguén que por lo menos para min, que son uns anos maior que el, e xeneracionalmente ben diferentes, se presentaba cunha visión bastante limpa, nova e renovada, tamén como elemento social e como elemento político, pois naquel condado dos anos 90, non? E de finais de 80. Probablemente sen sabelo, e tamén quererei falar disto, cunha raíz máis republicana que todo o que lle rodeaba, mesmo no movimento político en que estaba. Probablemente el non tiña consciencia diso, non o sei, xa dirá. Mas isto sí que é verdadeiramente importante. Cando abro un libro, vou para as dedicatorias, que a mí o que me interesan moito os dedicatorios e os paratextos, porque ilustran moito cousas, non? Entón aquí a dedicatoria é a miña mai en memoria e ao meu pai, o meu avó nano en memoria por guardar a Alejandro Viana no recordo, a todas as persoas refuxiadas de onte, de hoxe e de mañá. Alguén pode pensar que se me dedico a falar, depois falarei do título e non do contido do libro, diste non leu nada, leu o paratexto, leu aí a dedicatoria e ven aquí a facer o paripé. A miña compañeira Elena, que non nos pode acompañar, poderá dar o testemunho de que iso non é verdade naquel famoso verao en que lín todo este traballo e que agora está aquí dado en breves pérolas, non? Cando alguén dedica un libro á estirpe,
ese é un elemento sustantivo para entender que un libro destas características fala dunha estirpe, e fala dunha formación, e fala dunha trayectoria en que un quere inserirse tamén, e que en parte quere conciliarse, e que en parte tamén utiliza como elemento de gratitude que é individual, que tamén é colectivo, que é familiar, que é tamén para esa estirpe. Por iso, as figuras da mai, do pai, e a figura do avó nano, de Ponciano, esa figura que para ela, ao principio, foi controvertida, depois, se quere que fale diso, e despois reparou en que probablemente tamén aquela elegancia con que o avó Ponciano se nutría, que el quere herdar, non sei se, como non coñecín a Ponciano, tampouco non podo facer comparazóns. Home, o rapaz algo presumido é, non? Mas non sei, probablemente tiña tamén que ver con certo elemento e raíz republicana. Esta é unha palabra que eu gostarei de repetir en máis dunha ocasión. E a questón dos refuxiados, non? Como ás veces precisamente hai elementos dunha afectividade identitaria que nos conducen a repensar os modos de estar no mundo a través do coñecimento directo de algún episodio que nos fai probablemente virar as cousas. E, por exemplo, esta questón dos refuxiados, de que se fala tanto e de que se fai tan pouco, isto é unha acusación tamén para a esquerda, aparece aquí e vale a pena tamén tela presente. Ben, aquí hai uns paratextos, hai un depoimento de Alejandro Viana, un comentario de Ramón López Barrantes, moi ilustrativo, mas que non deixa de ser un individuo tamén na súa controversia. Ramón, que escreverá ese libro en 74 sobre mi exilio, voltou despois e recuperou posicións mesmo no franquismo, cousa que obviamente Viana non podía facer. Hai unha cousa na que discrepo profundamente deste libro, isto vai a serio, é dicir, que non é paripé, que é chamarlle o Slíndero como que irades galego. Iso é un erro capital. E sinto dicer isto para a editora. Non, señor. Non só porque é un erro cronolóxico chamar a Alejandro Viana, que é posterior, Slíndero galego. E o mesmo facer con Gilberto Bosques, aquel grande diplomata mexicano, ou con Arístides de Sousa, aquel diplomata, os dous, un mexicano e outro portugués, que naquela Franza ocupada foron capaces, utilizando os seus propios recursos e insurxíndose no caso de Arístides contra o goberno portugués e contra Salazar, por tanto, para poder dar vistos a millares de exilados. A acción de Viana é moi superior. Slíndero, non sei falar alemán, nem pronuncialo ben, obrou resgatando uns operarios da súa fábrica, 1200, primeiro por intereses económicos, depois reconverteu e xa estaba Spielberg e Hollywood para redefinilo. Esta é outra historia. Esta é unha historia moito máis profunda. Esta é unha historia dos valores do republicanismo postos en funcionamento até extremo. A questão non está en cuantificar. Este home salvou uns 30.000. E, por tanto, gañaría nese sentido por moito. Mas non se trata diso. O que se trata é de ver que esta personaxe que se formou con toda a probabilidade no seminario de Tui, eu, como son de Tui, se non digo Tui non me sinto ben, no seminario de Tui, porque para lá ían naquela altura pois persoas que con máis ou menos recursos, normalmente con menos, eran na comunidade coñecidos pois tiñan luces ou vontade de estudar, e entón sempre se conseguía algún tipo de cuña para ir a estudar o seminario de Tui. Tui era a sede da diocese, despois veu o de Tui Vigo, iso despois, a sede da diocese a que pertence, malgré algunhas persoas, probablemente, o condado tamén, é dicir, e Ponteareas, pertence a diocese de Tui, e ali ian a estudar. Entón, esta persoa que despois é un individuo certamente que se forma a si mesmo,
e que se forma con esas trayectorias que tamén son coñecidas no condado, tamén no ámbito da emigración, quer sexa Vigo, quer sexa Lisboa, persoas que traballan con moito acerto e capacidade e son capaces de emprender aventuras empresariais do fólego que elas emprendeu, que Alejandro Viana se emprendeu, é un individuo formado no republicanismo. E hoxe, no debate actual que existe entre república e monarquía, é triste de ver a banalización absoluta que se produce no conceito da república. Os valores republicanos nada tiñan a ver con un debate simplemente de se está un monarca ou deixa de estar un monarca. Os valores republicanos, e eu busco como Dióxenes de Sinope alguén que algún día queira facer unha tese de doutoramento ou un traballo que falta na Galiza sobre os valores republicanos, sobre o que significa o republicanismo. Eses valores republicanos pensan en termos de regeneración social e contribúen e deben, aliás, facer daquelas persoas que se senten desa maneira educadas no republicanismo, como o caso de Alejandro Viana Esperón, persoas íntegras e integrais, persoas dunha auténtica ética e dunha moral que debe estar sempre colocada en proba e que debe ser sempre un elemento motriz da súa propia acción cívica, persoal, tamén familiar, política e social. Esa idea dunha regeneración que dá razón de ser a república e a idea do republicanismo. Unha visión de persoas que se forman e que saben que está na súa formación a capacidade, e isto era transversal a calquer tipo de elemento republicanista, quer sexa do galeguismo, do nacionalismo, da esquerda de izquierda republicana, ou do PSOE, ou da CNT, ou da UXT daquela altura. Ese tipo de formación e de valores debían estar sempre presentes. Mesmo do ponto de vista físico, quen vea a fotografías que aquí se nos recuperou Roberto, poderá ver un individuo impecável na forma de vestir, porque a hixiene e a forma de aparecerse na apariencia física era tamén un elemento básico das formas de estar do republicanismo. Aqueles mestres en só 5 anos de república foron probablemente a evidencia maior dese elemento de regeneración social que se pretendía. E mesmo ler sempre en Galiza sen as luces do republicanismo é un erro realmente notável. Probablemente nesa condena sísifica que temos na historia da Galiza, probablemente un dos problemas do galeguismo, na minha opinión, e do nacionalismo galegos ten sido perder a luz do republicanismo dos anos 10, 20, 30 e antes en parte, e despois tamén, que nutriron e forxaron aquelas xeracións. Viana é un produto e un axente ao mesmo tempo diso. Claro que nos sorprende unha acción tan extrema de alguén que o deu todo até o fin, non? Prácticamente a súa fuxida é, en fin, polas pontas dos cabelos, prácticamente, non? Da perseguición. Unha persoa que se comporta, antes falábamos de López Barrantes, con persoas moito máis novas que él e probablemente con máis recursos até físicos para sobreviver de maneira enormemente xenerosa. Unha persoa dese tipo, claro, honra o nome de Ponteareas. Na verdade, Ponteareas ten unha serie de nomes. Nos finais do século XIX e até os anos 30 e 40 que é difícil encontrar noutros lugares da Galiza, polo menos até que eu alcanzo. Duns nomes notáveis. No propio condado e tamén, por exemplo, en Lisboa, non? Nota de rodapé, a primeira crónica que sae da revista Orfeo, aquela de Pessoa e tal, faina un pontareano que sae para fora de Lisboa e é elogiosa, un cuadro moi conturbado. Por tanto, o que eu gostaría de destacar aquí é que este libro, oxalá algún día se faga, sí, un documentario, unha peza cinematográfica sobre este libro, porque é enormemente importante.
E a verdade é que nesa simpatía de contaxios que pode existir nunha comunidade, as galegas e os galegos poden sentirse verdadeiramente satisfeitas e orgullosas de ser compatriotas de persoas como esta. Oxalá isto sexa o inicio dun roteiro que masivamente nos tempos que hoxe temos coloquen a esta personaxe que non é Schilder, que é Alejandro Viana Esperón, nun lugar destacado no mundo, porque como ben di Roberto en algún momento estábamos asistindo a unha das circunstancias e dunhas situacións máis dramáticas de toda a Europa do século XX. E este é un libro triste. É ben triste que estexamos falando nestes termos e é ben triste ver como o discurso de Martínez Barrio que tamén eu non son partidario de andar traducindo os textos, xa xo dixen 50 veces, traduciste o discurso de Martínez Barrio en que fai aquela homenaxe, ele é o presidente da República nos anos 50, trasloce ben a tristeza e a amargura contra todo aquel mundo occidental que cedeu diante de Franco e incorporou non por os seus propios intereses, que non deixa de ser algo similar aquilo que o propio Castelao, sempre en Galiza, nos seus libros, terceiro e cuarto, fundamentalmente, manifesta. Só que de Castelao temos unha peza que Alba de Gloria no ano 48, que é unha peza dun vitalismo extraordinario. O mesmo vitalismo que traduciu Viana, porque cando chega a México, xa unha persoa salvo erro con 64 anos ou por aí, volta a emprender unha acción empresarial, volta a dar traballo a algúns compatriotas, entre eles o presidente da Cámara Municipal de Ponteareas, que tiña tamén conseguido exilarse vía Lisboa. Volta a pensar en termos políticos e de acción política, volta a ser aquel republicano que non se deixa de ser a través desa formación. A mí pareceme que este libro é ben relevante. Espero que non pase como tantos outros produtos común máis na banalización actual en que andamos, e eu penso que vale a pena celebrar que unha persoa tamén da trayectoria cívica e política de Roberto, cunha formación sólida, ollo a isto tamén, pois que o teña tracido, espero que el que resgatou a tantas persoas, Alejandro Viana, máis que resgatado, sexa catapultado como un exemplo do republicanismo cívico, como un exemplo de quen emprende ideas, proxectos tamén empresariais, de quen está sen ningún medo a impureza, ou polo menos colocando a impureza política tamén por baixo do interese na acción social e cívica. Esperemos tamén que as crónicas falen como merecen dun libro tan interesante, de que, claro, este é o problema, pedimos máis capítulos, este é o problema, non escrevo un libro e xa están pedindo outro, e deixame polo menos espallar este ao Roberto, e a quen lle agradecemos hai 20 e pico anos a amizade persoal e política, e hoxe pois un testemunho do fólego de quen, sen dúbida, o propio Alejandro Viana e o avó Nano estarían verdadeiramente orgullosos. Bueno, boas tardes a... Está encendido isto? Escoiteseme ben, non? Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas por vir hoxe a este acto de presentación do libro Alejandro Viana, un galego a fronte do rescate dos refugiados republicanos. Grazas a Elías, primeiro pola súa presentación, e tamén polo traballo que no seu día fixo. Hoxe entereime de que o fixo incluso na praia, co cal ten ainda todavía moito máis mérito, de revisar aquel traballo densísimo, non, de investigación, que efectivamente me animou no seu momento a intentar convertelo en tese doutoral, e a verdade é que eu
pois non lle din a mellor a importancia que tiña, non, esa posibilidade, pero supoño que ainda estaría a tempo, non? Estás. Bueno, pois entón, é un bom momento mellor para repensalo e abordalo, porque ademais agora teño moito máis material que foi aparecendo, co cal entón a tese estará máis completa ainda que a mellor daquela, non? Bueno, grazas tamén a Edurne, obviamente, e a editorial por ter apostado polo libro e pola súa publicación. Eu realmente, de alguma maneira xa o deixaba entrever Elías, cando facía referencia á cuestión máis, digamos, a perspectiva máis familiar, non, deste traballo de investigación. Eu, se tivera ahora mesmo que dicir que foi do máis importante que fixen na miña vida, sería isto. Pero non isto no sentido de escribir un libro, non? Que tamén é importante, porque é que escribo un libro, que publico un libro, sino o feito de rescatar do esquecemento a unha persoa que, ademais, pagaba a pena rescatala, con independencia que fora ou non parente meu e parente de algúns que tamén estades hoxe aquí. Eu son bisneto avó do Deixo, está ben. no, bisneto avó non, bisneto tío. Xa non sei, exacto, xa este. Xa me perdo. Sobriño bisneto, bueno, sobriño bisneto. Aquí tamén hai parentes que están ainda máis próximos, non? No grado de parentesco, xa non vou a pensar cale, non veas que me volva a trabucar. E como digo, o feito de recuperalo foi casi como resucitar, non, a unha persoa, como resucitar a un morto, pero que estaba morto con mayúsculas, que estaba sepultado con esa lousa do esquecemento, e por tanto esa satisfacción, non, de sacalo dese olvido e ao mesmo tempo pois dalo a coñecer, porque efectivamente facer o traballo en parte tivo ese efecto, non, de recuperación, pero era un traballo que, quitando algunhas persoas como Elías, algunhas persoas máis, e o meu propio avó que tivo a oportunidade de escoitar o traballo inteiro, a lectura completa desa biografía dende o seu nacemento, isto é efectivamente unha parte da súa vida, pois efectivamente faltaba o seguinte paso, que era intentar dalo a coñecer ao resto da poboación, e para iso había que publicar un libro e de alguma maneira intentar popularizar a figura de Viana e toda a súa trayectoria. Ese esquecemento, incluso, de alguma maneira, estaba tamén instalado na familia, non? E comento isto como a forma tamén de explicar como xurde, non, a investigación. Na miña familia, na miña casa, a casa do meu avó, xa dende pequeno e na adolescencia escoitaba con frecuencia referencias ao tío Alejandro, e se comentaba que era deputado un pouco con ese orgullo, non? Decir, bueno, tivemos un deputado na familia, pero non se adxetivaba, non se decía deputado de qué, en absoluto se decía que era deputado republicano, se comentaba que morrera en México, tampouco se decía por que acabara a súa vida en México, non se falaba do exilio, e así durante moitísimos anos, non? Ata que, xa con unha formación e con certos coñecementos históricos, pois un día se me encendeu como unha bombilla na miña mente e dixen, a ver se vai ser republicano, e acabou en México en condición de exiliado. E cando yo preguntei ao meu avó, pois efectivamente, se confirmou que efectivamente fora así, e a partir de aí se inicia todo ese traballo de investigación, donde afortunadamente, foi unha persoa que deixou unha pegada documentada enorme, tanto na súa etapa anterior ao ano 36 en Pontareas e especialmente en Vigo, como depois do 36 en todo o que foi, digamos, a súa vida na Guerra Civil, no exilio en Francia, a súa viaxe ata México e a súa propia vida en México ata o seu falecemento. Afortunadamente, como digo, houve moitísimas pegadas documentadas, ademais das testemunhas que aínda naquel momento, estamos falando de principios do ano 2000, tiven aínda a sorte de entrevistar, de persoas que o coñeceran incluso personalmente, tanto aquí como en México, e que me aportaron tamén bastante información. Tive moita sorte en canto que todo o material permitiu de alguma maneira completar un puzzle donde prácticamente non faltan pezas, non quere dicir que non haxa outras pezas que se podan integrar nese puzzle, pero non quedou ninguna lagoa cando menos relevante, decir, bueno, aquí non sabemos que pasou exactamente entre isto e isto, e non sabemos explicar por que aconteceu isto, non, por sorte, además, a través de fontes moi diversas, as informacións se van complementando, e no propio libro se pode comprobar, cando se vai lendo ese relato, como a información
que vai, digamos, dándolle sentido e un fío narrativo á historia, procede de fontes moi dispares, dende unha referencia xornalística a unha referencia nun libro de memorias dun exiliado, a un documento oficial, e todo iso, pois, ao final foron eso, como pezas dun puzzle dunha vida que foron encaixando e que afortunadamente pois, permitiron reconstruir a súa vida, pelo menos no esencial e no máis relevante de forma moi completa, non? Hai tamén unha cuestión que creo que é interesante resaltar, polo menos é o que me teño comentado e agora Elías acaba de decir que se lee con fluidez. Eu, no momento que tive que facer o traballo de pasar dese tixolo, non, de 500 páxinas en folios, porque ao cambio a isto serían sobre 1400, 1500, polo que estive eu calculando por caracteres, cando hubo que facer ese paso, claro, había un reto que era moi evidente, e era, eu, o que me interesa, se consigo publicar a vida de Viana, ou esta parte da vida de Viana, é que chegue a xente, que a xente o lea. Todos seguramente temos experiencia de mercar libros, a veces por xente coñecida, que fixo traballos de investigación interesantes e importantes, pero que son, por un lado, pues, moi extensos, e que logo incluso, pola propia natureza dese tipo de traballos, de ensayos, biografías, etc., pues, se fallen moitas veces densos e efectivamente se presentan un traballo de investigación donde o rigor, por suposto, é unha cuestión fundamental e a maiores, pois, facilitar toda a información que pode ser útil non para un lector, sino incluso para outros investigadores, non? O que teña claro é que había que facer un traballo que condensara o fundamental da vida de Viana, por tanto, había que sintetizar, cuestión complicada para xente como a min, que temos moitas dificultades a hora de facer síntese, e ao mesmo tempo, claro, había que decir que recortabas. Eu sufrí un pouco, non, para recortar, porque todo o que recortas te parece que é importante e que estás privando a xente que vai ler o libro pues, de saber eses aspectos, esas vivencias do personaxe, non? Por tanto, había que reducilo de forma drástica, moi drástica, e logo ao mesmo tempo había que intentar darlle un estilo, e eu, evidentemente, nin son escritor, nin me dedico a isto, eu o único que sei escribir son demandas, notas de prensa e cousas así, entón, tampouco que tivera a priori, digamos, grandes expectativas de conseguir ese resultado que me propoñía, e había que darlle, por lo tanto, un estilo que fora dinámico, que non fora unha cousa aburrida, porque o último que quería era publicar un libro para que ao final o compren uns amigos e o poñan nunha estantería e que quedale moi bonito, e se acabou, non? E intentar facer algo que enganchara mínimamente, aproveitando que, ainda que efectivamente non é o mellor máis importante, pero o ten, aproveitando ese trasfondo épico e de odisea que ten a vida de Alejandro Viana, sobre todo nesta etapa, non? Iso xa era un potencial que podía facilitar iso para quen dera o paso de empezar a ler o libro, e logo que estivera feito cunha estrutura, cunha linguaxe que fuxira do academicismo, que estaba moito máis instalado nese traballo de investigación originario, e que fora entón algo agradable de ler e que se lera con certa rapidez. Bueno, a xente que ata agora o leu, tamén é certo que a case dos que me di son amigos, entón non sei se será moi de fiar ou non, pero bueno, que efectivamente é moi áxe, se lee con rapidez, en poucos días pode un lelo sin dedicarlle un gran tempo, e o mérito, se finalmente se conseguiu, que iso teredes que dicir vos, os lectores e as lectoras, en todo caso non é tanto mérito meu, como sobre todo mérito dos materiais que atopei, non? Porque, de feito, unha vez que me puxen a facer o traballo de convertirlo en libro, fume dando conta que o importante era que eu falara o mínimo posible e intentar integrar no meu relato o que falan os demais, empezando por Alejandro Viana, pero o que falan tamén as persoas que o coñeceron, as persoas que se dirixen a él, e, por tanto, utilizar todo ese material e integralo casi a xeito de diálogos, é dicir, moitas veces a correspondencias cruzadas, incluso que salen en xornais, os documentos onde él fala en primeira persoa, documentos internos do servicio de evacuación, se integran no que é o relato dunha maneira que a veces parece que estás lendo unha novela, parece que fala un personaxe, fala outro personaxe, e non dá esa sensación dun ensayo, dunha biografía ou uso, non? E iso era o objetivo, bueno, non sei se o logrei ou non, pero intentei e efectivamente o tive relativamente doado por esas razóns que acabo de expoñer. Para compensar o sofrimento de resumir e de, digamos, retirar aparentemente da circulación
para os lectores moita información que podía ser tamén de interese, ademais de toda a etapa anterior ao ano 36, na que eu, en todo caso, sí que teño a ilusión algún día de publicar tamén esa parte, pero como decía Elías, primeiro espallemos isto e deámoslo a coñecer. Se nos ocorreu unha idea que creo que é acertada e foi publicar, crear unha páxina web sobre Alejandro Viana, que de feito aparece ao final do libro, a ligazón, crear unha páxina web sobre Alejandro Viana, donde vai estar, non está aínda porque estamos ahora co proceso de depuración e de concordancia con cuestións do libro, porque o propio libro me serviu para depurar cousas que ainda non están trasladadas ao traballo de investigación, pero ese traballo de investigación vai estar disponible nesa páxina web, onde agora mesmo tamén está todo o arquivo fotográfico, aquí hai algunhas fotos, pero hai moitas máis que están nesa web, outro tipo de materiais tamén, de arquivos, materiais documentais de Alejandro Viana, e todo, bueno, unha serie de información que teña relevancia e interese ao redor do personaxe. Pero aí vai estar tamén ese traballo de investigación para persoas que, como a min, agradecemos poder acceder a ese tipo de informacións. Eu moitas cosas que atopei gracias a outros investigadores que atoparon referencias e cosas sobre Alejandro Viana que en moitos casos foron tamén pezas claves nese puzzle onde había certas lagoas e certas cuestións a ese nivel. E, bueno, xa para rematar, quería un pouco tamén facer referencia á visión máis, o mellor, psicolóxica do que pudo supoñer para Alejandro Viana o que é xusto o inicio do libro, é dicir, o ano 36, non? O digo porque, ainda que moitos de aquí xa coñecedes bastante da vida del antes do 36, e ainda que nas primeiras páxinas se fai un repaso moi rápido a quen era Alejandro Viana no ano 36 cando se produciu o golpe de Estado, pensade que nesa etapa da súa vida en Vigo como unha persoa feita a si mesma no ámbito empresarial, era unha persoa relevante, moi relevante socialmente, políticamente, eso tamén podedes verlo na página web porque aí sí que hai unha cronoloxía, unha biografía cronolóxica bastante esquemática, pero ao mesmo tempo detallada suficientemente como para facerse unha idea de que personaxe era en Vigo nese momento, non? É bo situarse, intentar poñerse na pel del cando estoura a Guerra Civil, cando se produce o golpe de Estado, pensar que o 28 de xuño eu vaya a Vigo nunha situación de certa normalidade, donde unha persoa que, como digo, xa cumpriu todas as súas expectativas e objetivos na vida, para el ser deputado, decía nesta etapa anterior, era como un símbolo religioso, era esa visión desta burguesía comprometida, non, co social, con ese espírito do republicanismo, donde para eles era casi como unha honra, non? Ser deputado era o fin xa de toda unha carreira vital, profesional, etc. Ele estaba xa nesa posición, nesa situación, con casi 60 anos, e o último que podía imaginar cando vai a Vigo a finais do mes de xuño é que non iba a volver nunca máis a súa casa, que non iba a volver a ver a súa muller ata 11 anos despois dese día, que non iba a volver a ver a toda a xente, os seus amigos, a súa familia, que moitos deles iban a máis a morrer. Evidentemente non sabemos todo o que foi a historia, pero él non sabía todo o que iba a acontecer e o que pasar. Hoxe en día, moitas veces falamos, isto é como unha historia de película, sí, de película vista agora, non? Pero o drama e a traxedia que iso pudo significar, e intentar facer, digamos, unha lectura do libro tamén dende a perspectiva do que podía sentir unha persoa que estaba vindo todo iso e tendo en conta máis de onde viña, non? De onde viña e como tiña sido a súa vida ata o ano 36. Bueno, eu creo que este tipo de traballos, non só o meu, é unha forma de facer xustiza. Antes falaba Elías no que é o epílogo, non? Cando se fai referencia a lectura desa especie de manifesto por parte de Martínez Barrio no ano 50 e pico, cando Viana xa morreu, donde ademais de efectivamente transmitir esa amargura por feito de que, digamos, as potencias occidentais deixaran na estacada a toda esta xente, ao mesmo tempo apela, ou máis ben confía, ten como o soño de que algún día se fará xustiza ás xeracións que bueno, xa non vos leo, non digo literalmente, e eu, ese epílogo, a mí me gustou moito poñer ese epílogo porque, de alguma maneira, isto foi o que fixen eu, o que Martínez Barrio desexaba cando fai ese discurso e agardaba que algún día acontecera. É triste ao mesmo tempo porque é prácticamente 70 anos despois, non? É increíble
que ainda a estas alturas, pero bueno, esta anomalía que ten a nosa democracia, entre outras moitas, non, de que non se restaurara a memoria de todas as persoas e que ainda a día de hoxe esteamos facendo este traballo e que haxa ainda por unha polémica ao redor sobre a necesidade de restaurar a memoria de persoas como Alejandro Viana, pero non, é o que temos, non? E hai que lidiar con iso. Pero, como digo, a satisfacción non só de resucitar un familiar e a súa vida tan relevante, senón esa sensación de acto de xustiza con él, pero con toda esa xeración de persoas que de alguma maneira él tamén representa. É curioso e sorprendente, non? Porque cando un lee o libro mira moitísimos personaxes que son moi coñecidos e que máis ou menos teñen o seu recoñecemento e o seu coñecemento social, non? El que estaba, digamos, nese mesmo ambiente con esa mesma persoa, sin embargo, foi, por circunstancias, seguramente se poderían explicar por moitos motivos, non tivo descendencia directa ademais, morreu en México, etc. Foi, sin embargo, totalmente esquecido, non? Totalmente esquecido, non ten ni unha rúa, ni unha praza, ni un recoñecemento de ninguna clase, nin en Vigo, nin en Pontareas. Eu supoño que agora, a raíz disto, e unha vez que vaya repousando o coñecemento da vida de Viana, xa cairá polo seu propio peso iso, non? Pero, bueno, tamén unha chamada reflexión de canta xente haberá aínda que siguen esquecidos e ocultos, como foi Alejandro Viana, e que o mellor nunca serán rescatados, porque canto máis tempo pase, máis complicado será. Bueno, pois nada, moitas gracias por vir aquí, porque coa vosa presenza e, no seu caso, coa lectura do libro, estades axudándome a rescatar a vida do meu tío bisavó. Moitas grazas. Complico o tempo, non? Sí. Ainda temos un poquinho de tempo, se queredes facer alguna pregunta, e se non, pasamos a asignaturas dos libros. Pero animadevos a facer alguna preguntiña. A mí, personalmente, parabéns polo libro e por todas as horas que hai detrás. Interesábame, como estou seguro que tenemos ocasión de conversar noutros momentos, como tamén fixemos previamente, pero que, que ao mellor é tamén unha curiosidade partillada con alguén máis, a parte de investigación, ¿no? Es decir, realmente, non quero nin saber, as horas por suposto, pero seguro que tamén houve moitos kilómetros, visitas. Si nos poderas, a mí polo menos me resulta eso bastante interesante, e aparte creo que aporta bastante información de como se tragou isto, ¿no? Que seguro que non foi simplemente indo a internet e... No, daquela non había casi cando empezamos. Bueno, pois mira, aí hai unha anécdota que creo que ilustra ben efectivamente o que significou o traballo de investigación, non? Moitas ocasións a visita de moitos arquivos que conlevaban ademais botar bastantes días, unha semana inteira, acompañoume un amigo meu que se chama Fernando, que é xornalista agora, e el dicía: ti acabas escribindo o libro de Alejandro Viana e eu ainda mellor escribirei o libro sobre como se investigou e se escribiu o libro de Alejandro Viana, por a cantidade de cosas que vivimos xuntos nese traballo de investigación, non? Porque daría para escribir un libro a propia investigación en sí, non? Hai tamén unha cosa que, como de imaginar, tendo en conta ese componente tamén afectiva e persoal, estivo moi presente. Eu todo o recordo que teño da investigación, sobre todo na época que había que ir a moitos sitios. Hoxe en día, pois o que vou descubrindo novo é máis ben sin moverme moito da casa, ainda que xa teño unha viaxe medio programada ás Illas Canarias para ir ao arquivo de Juan Negrín, que agora está ali a Fundación Juan Negrín de uns anos, e sei que hai aí un montón de cousas de Viana que me interesa intentar recuperalas e coñecelas. Como dicía, hubo un traballo de ir a moitísimos arquivos donde realmente eu non o vivía como un traballo ni siquiera de investigación propiamente, ainda que era máis o desexo de saber de que pasara, como fora, e si había tamén un pouco esa cuestión de comentarlle o meu avó, non? Contarlle o meu avó, porque o meu avó tiña moito orgullo polo seu tío, algo moi extendido, por certo, en toda a familia. Ahora fui descubrindo, a raíz do libro coñecía máis familiares que non coñecía, tamén familiares políticos de Alejandro Viana, descendentes da familia da muller, e era unha persoa admirada dentro da familia, non? Entón, para mí era unha satisfacción, e tive a sorte como avó, pois aguantou hasta os 101 anos,
que soubera todo, porque eu sabía certas cousas, bastantes, a verdade, pero, bueno, descubrí moitísimas que non tiña nin a máis mínima idea, tanto de antes do 36 como, sobre todo, de despois do 36, non? E outra vez de investigación, pois arquivos en Madrid, en Bilbao, en Salamanca, en Portugal, en Galicia, moitísimos tamén. Teño pendente, tiven que me axudou, por iso sei que hai moitas cousas que aínda se poden atopar e que non as teño, non fixen un traballo de tal, digamos, fondura para decir, bueno, aí xa está todo baleirado e non queda nada. En Francia, por exemplo, preto de París, hai uns arquivos onde hai moita documentación, non tive a oportunidade de ir alá, tive un investigador que fixo o libro sobre Gilberto Bosques, que me botou unha man e me sacou cousas a tiro fixo, porque xa sabías que eran de Alejandro Viana, pero logo hai outros que, digamos, na estrutura deses arquivos, polos títulos, pois podes deducir que probablemente aí pode haber, como pode que non haxa, pero pode haberlo, e a miña experiencia sí que me demostra que normalmente suele haber, non? Entón, bueno, quedan ainda moitos sitios os que ir, pero, bueno, se percorreron moitos lugares. Agora tamén empeza a aparecer documentación que, como se vai digitalizando, pois descubres cousas que nunca se te ocurriría ni siquiera ir a buscalas. Hai 5 anos, de casualidade, buscando por internet, aparece, que isto seguro que é unha cousa que máis lle gusta a Elías, no arquivo Bernardino Machado, en Portugal, na Fundación Mario Soares, de repente me aparecen 30 cartas, destas cartas postais daquela época, de Alejandro Viana a Bernardino Machado, expresidente da República Portuguesa. Non tiña ni a máis mínima idea de que podía ter unha relación con este home, ni na familia, o sea, non había ni unha pista. Foi por buscar en internet e porque ese material se digitalizou nun momento dado, senón a mí nunca se me ocurriría ir a ese arquivo a buscar ese material, esa documentación, non? Ahora estes días descubro, ainda que si sabía que había esa relación, pero ahora descubro por unha tese doutoral que hai un arquivo potente en Bos Aires, da Federación de Sociedades Galegas en Bos Aires, as que ele representaba en Francia, igual que as Sociedades Hispanas Confederadas, a representaba, e claro, toda a correspondencia cruzada está toda conservada en Bos Aires, porque ali o arquivo se conservou perfectamente. E seguro que hai moitísimo material, moito que non terá moita relevancia, pero algún pode ser que tamén a teña, non? E xa por último, unha cuestión moi interesante e bonita da investigación foi o tema das memorias, dos libros de exiliados, autobiografías e libros de memorias, moitas delas na Biblioteca Nacional en Madrid, onde nos botamos un montón de días seguidos, desde a mañá, desde aproveitando hasta o último minuto, prácticamente ir a comer un bocadillo e correr rápido de novo, levando unha listaxe enorme, mirando ali, e pedindo libros de Death and Death, moitos sin índice onomástico, co cal collías, buscabas e era sempre un traballo contra reloxo, non? Buscando entre líneas, por capítulos, aquí e tal. Claro, de repente atopabas algo, como pode ser o de López Barrantes, que é o que permite saber que pasa no momento que el chega a Burdeos, nun dos momentos máis épicos e críticos. Se non chegase por ese libro, habría un valeiro importante nese momento crucial da historia. E foi de casualidade nun libro porque decidimos buscar aí, non? Entón, eu para iso reconozo un pouco obsesivo, no sentido que sempre que haxa unha porcentaxe por mínima que sexa de conseguir, neste caso, o objetivo que pretendíamos, que era atopar información del, pagaba a pena. Tanto é así que en Salamanca, estou traendo tipo isto remato para entender ese esforzo e a emoción que experimentas cando ves que pagou a pena. En Salamanca, entre outros, repasamos un arquivo fotográfico de 2000 fotografías, unha por unha, a toda velocidade, dos irmáns Mayo en México, e ao final de 2000 apareceu unha foto na que salía él nunhas cortes celebradas no exilio en México, e sales e mira perfectamente, porque decidimos revisar 2000 fotos. Se tivéronnos renunciado a iso, pois esa foto non a teríamos atopado, non? Entón, en un sentido, nunca escatimaba esforzo nin tempo, ainda que conlevara, pois iso. Entón, foron moitos anos e moitas semanas en moitos sitios por aí, pero bueno, foi unha experiencia espectacular. Estou con ganas de volver entón a estes sitios que teño ahora pendentes para volver a recuperar ese espírito investigador. Quizáis, Roberto, a parte menos traballada pola investigación, non digo polo libro, que está moi centrado nos anos de Francia, da fusida. A parte menos traballada pode ser a do exilio. Tedes ese interese en coñecer, en afondar máis aí? Bueno, a parte xa do exilio en México, en realidade, no traballo de investigación é extensísima. Aquí, se reduce a mínima expresión.
porque sería xa entrar nunha dinámica que non ten nada que ver coa dinámica do libro, co estilo e co fondo e a forma, porque xa en México o que é máis reseñable é en realidade o que é a división interna do exilio, porque aí realmente o que pasa en México é a división e o papel que el ten dentro da división, porque el toma partido, sigue asumindo responsabilidades, pero hai escisións, xa é outra historia, e ademais incluso os materiais que teño non posibilitarían que o libro e a narración mantivera o mesmo estilo, pero sí que realmente daría para outro traballo específico sobre como foi o exilio en México ata o ano 52 que el morre, toda esa división, esa amargura combinada coa propia división, os enfrentamentos internos que se viven nas propias cortes no exilio do ano 45. Pero sí que é moi extenso, e de feito agora estes días atopei casualmente en Pares nos arquivos do Estado, atopei ahora escaneadas, digitalizadas, que non sei exactamente de onde saíron, que non tiven tempo ni de buscalo, pero unha relación bastante ampla de cartas de Diana a José Giral, que fora presidente do goberno cando empezou a Guerra Civil, e que eu sabía que tiña bastante relación con él, e leín entre líneas, e algo moi habitual en Viana, que é tamén a sorte que temos, en moitas cartas, ainda que sean cartas oficiais aos seus delegados en diferentes cidades, etc., el moitas veces transmite os seus sentimentos, conta como se sinte, é dicir, di moitas cousas que o definen a él como persoa, os seus valores, etc. Non se limita a facer cartas puramente administrativas, non? Entón, iso axuda moito, e de feito, no pouco que lín entre líneas, fala cuestións relativas ao seu sobrinho, non sei a conto de que exactamente, que é un sobrinho que marchou para México, pois seguramente me vai servir para seguir reconstruindo máis cousas da súa vida e da vida do seu entorno a través diso, non? Entón, sí que hai moitísimo máis, entón, bueno, para iso vai estar outra vez de investigación para quen queira profundizar máis en algúns etapas. É certo que desta etapa é a que está, digamos, máis ou menos abordada no libro, son moi pouquiñas páxinas en proporción o que hai no traballo de investigación. Logo está todo o anterior, o 36, que ven a pasar un pouco mesmo, que nas 3 primeiras páxinas se fai un pouco de contextualización, pero nada máis, non? No entanto, só para o que é moi interesante todo antes do 36, incluso a min cívicamente interésame máis. Este ten ese carácter, sen dúbida, épico. Roberto falou un pouco do libro, do que se trata é dun individuo que toma a responsabilidade máis relevante de, no exilio da Franza, poder salvar a todo un conxunto, un contingente de refugiados que chegará aos 30.000, máis ou menos nos cálculos. Este é o que fai, negociando, comprando, malvendendo, etc., con barcos, este é a cuestión, en fin, nuclear do libro. E, no entanto, eu creo que ás veces aprendemos pouco diso, aprender como a trayectoria, non a biografía só, non se fixo, senón cual era o cuadro de situación e que decisións este home vai tomando desde os primeiros anos prácticamente da súa vida. Claro, non coñecemos a súa infancia, duras, sen dúbida, enormemente dura, mas como un individuo como el consegue colocarse en posicións moi centrais no ámbito empresarial, no ámbito burgués, no ámbito político do republicanismo do Vigo da década de 10, fundamentalmente da década de 20, como participa en proxectos políticos, mesmo na ditadura de Primo de Rivera, como despois. Ese é un elemento que valerá a pena, claro, non terá a épica disto, mas terá o pouso máis forte de aprendermos como foi iso. Eu insisto moito nesa cuestión do valor republicano. Eu alegrome moito que citases ao Machado, o Bernardino Machado, que se exilou aquí no 26, que foi acollido polos galeguistas, que foi acollido pola xente da esquerda, e que 20 e pico anos antes estaba recebendo na Universidade de Coimbra, onde era un dos profesores máis destacados, aquelas tunas da Universidade de Santiago que ian ali, mas que non eran como as tunas que coñecemos agora. Había ali unha acción política e republicana tamén que espella moi ben o que despois vai acontecer. A figura de Bernardino Machado é outra figura que, en fin, valía a pena pois tamén abordar, cruza por aquí, e creo que representa moi ben o republicanismo portugués, que é un republicanismo
de que se contaxían tamén galeguistas e republicanos galegos, na década de 20, porque o republicanismo en torno a Seara Nova, etc. En fin, que vale a pena. Entón, hai esa parte antes de 36 que valerá a pena tamén que se traballe, non? E que se coñeza, non? Perdón, e o sentido profundo de modernización, o sea, hai un sentido sistemático de modernizar, de que a xente, de mellorar a cualidade de vida da xente, gañar diñeiro con iso tamén, que falo dos tranvías, falo da cuestión da auga, falo dese tipo de cousas que vale a pena que máis dun leia un pouco e aprenda un pouco diso. Gracias, Elías. Pois nada, se vos parece, deixámoslo aquí. Muchísimas gracias por la... creo que ahí hay Alba que... Bueno, no sé muy bien, tenía una pregunta, pero no sé si voy a ser capaz de formular la mayor manera para que se me entienda. Pero yo que me pregunto, sobre todo cando se trata de un traballo exclusivo sobre o personaxe e máis cando hai vinculacións familiares e moitísimas vinculacións morales e políticas ao respecto, como dende o teu traballo podes distanciarte de todo iso para facer unha investigación histórica sin caer quizáis en encariñarte co personaxe ou quizáis idealizar, ou sobre todo tendo en conta a historia e todo o proceso das víctimas e as cuestións, como distanciarte e tomar partido e decir vamos a facer unha investigación no sentido de recoller a memoria e non de ser como mentórico, non sei se me estou... Sí, perfectamente. Pero tivera moi fácil, eu non me distanciei nada, non fixe nada por distanciarme, pero non por iso se cae, digamos, nunha falta de rigor, nin de adulación, non, na obra, no traballo, precisamente porque non é necesario. A xente xa saca as súas propias conclusións lendo o que el di, o que el sinte, o que el expresa, o que el manifesta, xa sirve para, non fai falta que eu diga que era unha persoa admirable, que era un tal, o sea, non fai falta que eu o cualifique, porque afortunadamente todo ese material donde el fala, se expresa, xa permite definilo por parte de calquera lector. Hai unha cousa, e con isto rematamos porque senón vamos a pasarnos da hora, creo, completando o que dicía antes Elías, vos pensade que el na guerra civil, bueno, ainda hai unha expectativa a ver que pasa, non? Vale. E durante a guerra está sempre onde ten que estar, que é co goberno da República, Madrid, Valencia, Barcelona. Xa que vos empezan a poñer xa moi feas, el ainda aguanta hasta o último momento dentro do territorio do Estado, e vai as últimas cortes, onde xa solo van 60 e poucos deputados, xa con bombardeos e tal. Bueno, pero unha vez que xa se acabou, cruza os Pirineos, el non tiña necesidade de complicarse a vida. El xa tiña incluso un sobrino, unha sobrinha en México. El tiña recursos económicos porque a pesar da persecución e tal, os tiña a salvo. El podía terse marchado para México, ninguén lle iba a reprochar nada, como tantos outros que marcharon, e xa cunha edade que naquela época supoño que non sería como agora, non? E non, decide quedarse ali. E sabendo que, bueno, que vai ser un esforzo, que vai vivir, vai estar en contacto co drama, porque ao final estás en contacto con algo que desgasta anímicamente. Toda a xente, ducias de miles de persoas nas praias, os problemas, o que digo, recibo miles de cartas, centos de cartas ao día que teño que leer, e non son capaz de atender todo, e tal, bueno, ainda así, a empatía, non, que transmite nesas situacións, pero bueno, aí ainda se pode incluso entender, pero xa cando entran os alemáns, teñen que escapar de París, se van para Burdeos, esto é sálvese quien pueda, chegan ali a Burdeos, aí montan un embarque para 500, onde se marchan casi todos os traballadores do servicio, e o día seguinte sacan a Negrín, os dirixentes, Casares Quiroga, etc., donde él se encarga de organizar o hospedaxe ali en Burdeos, e él, podendo marchar no barco dos 500, podendo marchar cos dirixentes últimos que se marchan para non quedar salir, porque saben que a súa vida con risco, a él tamén, decide quedarse. E a máis explica, non? Di que decidiu porque considera que a súa responsabilidade era seguir axudando os refugiados. É como o capitán último que abandona o barco. E aquí mete seguramente os refugiados, eu aquí me quedo, xa, nas súas circunstancias, e se queda aí sabendo que vai arriscar a súa vida. E, efectivamente, os feitos demostraron que puxo en risco a súa vida. E podía ter pasado como a Fernández Vega, de Pontareas tamén, que amigo del que estaba ali tamén, a quen lle axude, que se conta aquí no libro, que a él sí o secuestran, o
mandan para España e o executan. A Viana intenta secuestrar, a sorte que tivo, que nunca sabremos quen lle deu esa confidencia, ou mellor sí, algún día aparecerá algún documento por aí, e que elude iso. Ao final non pudo axudar a ninguén quedándose ali, se tivo que esconder. Pero sí que é certo que ao final ese barco no que marcha lle permite de novo volver a actuar en defensa dos refugiados de novo, non? Eu creo que, aínda que se sea un exceso de 30 segundos, deberías citar dous nomes que son Pastor Candieira e Isabel Napal neste acto. Pois sí, é que ainda outro día comentei nunha entrevista na radio que ao final tamén personaxes como Viana o que fan é opacar outras historias tamén moi importantes, non? Digamos, os segundos de a bordo, non? Pastor Candieira era como, digamos, o lugartenente de Viana, non? No SERE, no servicio de evacuación, e Isabel Napal, que era unha traballadora que tamén estaba con él, sempre están xuntos todo o tempo que están en Francia, no tempo que se esconden en Francia, cando consiguen embarcar no Alsina, toda esa odisea por África no barco, etc., hasta que chegan a México, e ali en México tamén continúan xuntos, non? E é certo que hai moita xente que queda efectivamente opacada, pero que están aí, que teñen tamén o valor da súa historia, da súa vida, non? Entón, bueno, eu creo que iso sí que é unha cuestión que é relevante e que tela moi presente, non? Que o fixo, e entón por iso non teño necesidade de distanciarme. É dicir, calquera que lea, sin eu poñerlle ningún tipo de aditivo, ningún tipo de cualificación, calquera que lea iso saca esa conclusión. Unha xenerosidade, unha entrega, unha valentía, había que ser valente, tamén para poñerse en perigo nese momento que non era unha broma, non? Esa situación. Entón, non pude non afastarme e ao mesmo tempo que non parece que isto sexa un libro de adulación a un parente, non? Un familiar. Pues nada, moitas grazas, entón. Grazas.